Santalices, presidente del Parlamento de Galicia, que enseguida va a ser presentado por el presidente de la Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. También nos acompaña María Pillado, es directora de Administración de Audasa Grupo Itinere. Posteriormente, tras el discurso del presidente del Parlamento, tendrán ustedes la oportunidad de formular sus preguntas a través de las tarjetas que tienen a su disposición e inmediatamente después se las trasladaremos. Tenga a continuación a palabra para presentar o noso convidado o presidente da Xunta, don Alberto Núñez Feijóo. Bos días a todos, señoras e señores, autoridades, delegado do Goberno e alcalde da cidade, conselleira e conselleiros, mesa da Cámara Autonómica, responsables das institucións estatutarias, reitores da Universidade de Compostela e de Coruña, presidente da Diputación, portavoces dos grupos parlamentarios do Partido Socialista e do Partido Popular, señoras, alcaldes e alcaldesas, señoras e señores. Igual que a zanfona que Faustino Santalices soubo recuperar, a política é un instrumento antigo e difícil de interpretar. O músico converte en acordes os ruídos, mentras que o político transforma os conflictos humanos en acordos. Igual que as leis, as constitucións e os estatutos, as partituras son unha mera escritura nun papel se non son interpretadas por músicos diante dun auditorio. Un país estable é o máis semellante a unha orquesta onde sons dispares e intérpretes diversos se unen para formar un son común que transmite e dá forza. O Parlamento equivale á sala de concertos. É aí onde intentan concertarse as vontades que existen nun pobo baixo a batuta do seu presidente. Esa batuta leva en Galicia Miguel Ángel Santalices, coa mesma maestría que o seu achegado tocaba a zanfona. Permítame que prosiga coa analoxía musical para decir que o Parlamento ten un hándicap en relación cos conxuntos musicais. Por qué? Porque os seus ensaios son públicos. Das orquestas só coñecemos o resultado. Quedan velados os longos esforzos para axustar e afinar os instrumentos, calibrar os tempos e conseguir o ritmo axeitado. Antes de que houbera esa armonía que disfrutamos na estrea dun espectáculo musical, se produciron desaxustes e mesmo discrepancia entre os mestres. No Parlamento, non obstante, ocorre moitas veces que os acordos logran menos eco que as controversias anteriores. Seguramente debido a que algúns entenden que acordar é un demérito, algo que é mellor ocultar. Vela aí un problema do parlamentarismo moderno. Adoita suceder que os mesmos que hoxe se laian da falta de frescura e dinamismo da Cámara Legislativa mañá critican a rudeza de algúns debates. Se agroma un consenso sobre determinado asunto, haberá quen censure a brandura dos protagonistas, pero se non se producen coincidencias, oiránse queixas sobre a incapacidade dos parlamentarios en entenderse. Os parlamentos de todo o mundo democrático non pasan entre Escila e Caribdis, como os navegantes da mitoloxía. Están permanentemente entre eses dous monstruos. Como sobrevivir en medio de opinións tan contradictorias? De calquera retrato robot que se faga da personalidade idónea para levar o temón da nave parlamentaria, sae o talante, a experiencia e a temperanza que creo Miguel Ángel Santalices procura. Falamos deses antecedentes musicais que axudan a entender o manexo da batuta parlamentaria. Agora compre engadir a condición de médico do político, que teño a ocasión de presentar. Ser médico en Galicia ten connotacións especiais. Tal como nos a entendemos, a medicina é máis ampla que en outros lugares e non só se entende sen o humanismo.
O médico foi entre nós o confesor, dos máis descridos, o druida, dos que sentían as chamadas das nosas raíces celtas, o conselleiro para moitas cousas, e antes de que esta disciplina tomase forma propia, tamén o médico para os galegos era o psicoterapeuta. Eu sitúo a Santalices nesa saga de médicos que sentiron a chamada da política e levaron a ela a bagaxe de vivencias experimentadas coa bata branca. Por sorte para o noso autogoberno, eses valores médicos terapéuticos e sanadores chegaron á primeira presidencia da Xunta da man do presidente Albor e estiveron presentes na delegación do goberno da man de Domingo García Sabel. Eles e outros como eles imprimiron carácter á nosa autonomía. Agora esos valores agroman en Miguel Ángel Santalices. É moi oportuno que un médico estea ao fronte da nosa institución parlamentaria nestes momentos en que a democracia clásica vese cuestionada por fórmulas tan vagas como perigosas. Pero debemos ter memoria. Cando o noso Parlamento aínda estaba no berce, chamouse despectivamente Parlamento de cartón, polos mesmos que anos despois loitaban por entrar nel. Son frecuentes os deostos de algúns deputados contra a institución na que están, sen que iso lles impida aspirar a volver a estar sentado no escano. Ninguén quere ser extraparlamentario. Presenciamos estes días liortas entre grupos polos motivos de decidir como presentarse ás Cortes españolas ou ao Parlamento galego. O Parlamento ten unhas constantes vitais saudables. Dicir isto en países cunha tradición parlamentaria que se conta en séculos sería algo normal e quizás pouco meritorio. O noso, porén, é unha institución nova que se establece nunha comunidade como Galicia que non contara cun Parlamento maila ser parlamentaria na súa idiosincrasia. O Parlamento galego botou raíces porque recolleu o apego da nosa xente pola palabra e, sobre todo, polo acordo. O Parlamento, señoras e señores, é o que somos. Nesta nova pequena historia parlamentaria, houbo momentos que quedarán para a posteridade. Miguel Ángel Santalices participou nun deles. Foi cando prestou asistencia ao presidente Fraga na mesma tribuna. O médico socorría a un político empeñado en dar literalmente a súa vida por Galicia. Santalices fixo, ademais, cunha frase que poucos se atreveron a pronunciar, en presenza de don Manuel. Cito: "Fágame caso, presidente". Quedou claro no episodio o poder do legislativo sobre o executivo. Música, medicina e política. Eses tres ingredientes compoñen a personalidade de Miguel Ángel Santalices. Os tres son necesarios no parlamentarismo actual e na Galicia dos nosos días. Non é pouca cousa, querido presidente. Música, medicina e política é unha boa triloxía. Moitísimas grazas. Bueno, moi bons días a todos e a todas. Saludo a todas as autoridades e ao presidente Oficio. Agradezco a Nova Economía Fórum esta invitación para poder falar hoxe. E a máis eu agradezco moi especialmente porque é moi difícil que hoxe inviten a alguén a un foro e lle deixen falar libremente de o que queira. E isto eu o agradeco dun xeito especial. Tamén, señor presidente, agradeco moito as súas palabras de presentación sobre a miña persoa. Non son merecidas, son certas algunhas cousas. A asistencia ao presidente Fraga, poderíamos contar algunha cousa máis que sucedeu ali, porque eu, como ben sabe, non son un médico que ejercín a clínica, e cando eu decido naquele momento, digo que chamen os servicios médicos da Cámara, outro médico que estaba ali, non sei se hoxe estará por aquí, que é o doctor Tuco Cerviño, dixo:
pero hai médicos aquí, Miguel. E lle digo eu, sí, pero non temos nin idea. Entonces, isto é un asunto complexo, non? Bueno, eu, dada esta libertad que hoxe me permite, vou definirme algunhas características propias da miña persoa que eu non sei se catalogalas como virtudes ou como defectos. Isto o deixo para que vostedes o propio o analicen. Eu nací en Medrei no seo dunha familia de profesionais sanitarios no mundo rural. Meu pai era farmacéutico, meu avó era médico. Honrome de que a miña casa nos anos 50, máis ben nos 60, fose frecuentada por escritores, artistas plásticos e xentes da cultura. Isto foi así. Meu pai foi amigo, moi amigo, entre outros de Otero Pedrallo, de Eduardo Blanco Amor, de Celso Emilio Ferreiro. Guardamos como un tesouro na nosa casa o último poema que escribiu Celso Emilio Ferreiro, no ano 1979, no mes de xulio. Un poema que lle dedica a meu pai e que, por suposto, só pode levar un título, Bande. Ese é o poema que ele lle dedicou e que é o último que escribiu. Posteriormente, ese poema foi musicado por Suso Bamonde. Eu aí aprendí moito desta xente. Teño orgullo, polo tanto, da miña familia de ter sobrinho neto do que ben comentou o presidente, de Faustino Santalices, un cantautor musical do folclore galego que penso que recuperou algo da nosa esencia e que tamén despois, posteriormente, foi musicado por Milladoiro, por Uxía Xenlle e por o gran Amancio Prada. Polo tanto, creo que neste sentido hoxe tamén lle rendimos unha homenaxe. Son médico, efectivamente, como dixo moi ben o presidente da Xunta, pero non son un médico de exercicio clínico, son un médico funcionario, que tamén son necesarios na administración. E optei pola xestión, un servicio que non é menor nos tempos de hoxe, pero claro, non ten a comparación e a proyección que ten un médico de exercicio clínico. Pero eu, sin embargo, e pese a non poder haber exercido a medicina desde o punto de vista clínico, teño un gran respeto por os clínicos e por a xente que se dedica ao que é a verdadeira profesión asistencial. Asumí moi pronto postos de responsabilidade. Aos 25 anos eu era director dun ambulatorio e aos 30 pasei a xestionar o único hospital que daquela tiña a Xunta de Galicia, o Hospital Psiquiátrico de Toén, do que despois tamén algo falarei. Xa en 1991 se produce a transferencia do Insalud e fun o primeiro xerente que se nomea despois da transferencia e fun nomeado porque non me nomearon cualquier cousa, me nomearon para un Miura de envergadura como era o Hospital Xeral de Vigo. O meu nomeamento ten que producirse casi os 3 días de feita a transferencia porque o anterior xerente decidiu marcharse para outro hospital e, polo tanto, producíase un baleiro e, polo tanto, eu fun o primeiro xerente e aí empeza a miña primeira colaboración co presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Entrei en política, como teño dito noutras ocasións, sin atender os consellos de meu pai. Non porque meu pai non fora un demócrata, que o era, é moito. Pero el pensou que entrando en política era unha forma de expoñerme. Non lle faltaba razón. De expoñerme a unhas críticas que non lle gustaban. E, polo tanto, eu recordo de meu pai o disgusto que se levou cando entrou en política. E iso que por a nosa casa había pasado moita xente do mundo da política, pero el considerou que non era bo que non entrara. E iso que hubo ceas na nosa casa. Por eso digo que meu pai era un home demócrata. Cando foi o intento do golpe de Estado, eu recordo a miña nai facendo tortillas para algúns dos que estaban na nosa casa
por o medo que triunfara o golpe de Estado, é poder fuxir a Portugal, que era o que tiña máis preto. E recordo o que alguén comentou, o guardarei sempre, porque fixo unha chamada a outro desde ali, por aqueles teléfonos que ainda non funcionaban moi ben, dicindo, ya hai que marcharse, que isto está moi, moi peligroso e aquí podenos pasar de todo. E un dos que estaba na casa respondeulle que non era momento de irse, era momento de quedarse. E aí quedaron. Aí aprendín tamén unha lección. Que me propuxo daquela para comprometerme cunha opción centrista e galeguista foi Xosé Luís Baltar. Isto teño que dicilo porque é así. E, ademais, me convenceu no tempo que tarda un ascensor de chegar do 9º ao baixo. Nese tempo me convenceu de que era unha boa opción. E iso é, no momento de hoxe, o cerne e o pensamento do Partido Popular en Galicia. O Partido Popular que é o meu partido. Sigo na política porque creo nela e porque non existe outro camiño para unha verdadeira representación democrática e popular. Acredito na política porque, pese a corrupción e o desprestixio actual que estamos vendo no exercicio dela, hai xente que se entrega con moita responsabilidade na política, hai xente que lle pon moita pasión á política e eu son dos que defendo que é unha actividade nobre e un servicio á sociedade que debemos de seguir prestando. E isto non o debemos de esquecer. E eu, neste sentido, sigo animado a prestar un servicio activo e nobre á sociedade. Son galego porque nacín en Bande e porque son de Ourense. Orgulloso dunha provincia que tanto ten dado. Ten dado en Galicia, ten dado en España, ten dado en Europa, ten dado en América, ten dado, en definitiva, no mundo enteiro. Preocúpame Ourense, sobre todo por algúns tópicos fatalistas que se manexan e non sempre dende un coñecemento profundo do que é Ourense. É certo que temos unha población moi envellecida. Nadie o pode discutir. Pero isto non ha de ser tomado como unha lacra. En torno a isto hai moitas oportunidades tamén. En Ourense temos unha especial atención aos nosos maiores. Sabémolo ben. Sábeno ben persoas que están aquí nesta sala. E en torno a iso hai moitas posibilidades. Eu sei que se está traballando nesa línea e agradezo que ese traballo se siga facendo. Temos tamén empresas, inda que somos unha provincia pequena, de proyección mundial. Non hemos de esquecer que, entre outras cousas, hai unha empresa que está facendo a AVE a Meca, temos unha empresa que é líder no agroalimentario, temos empresas líderes en automoción, en definitiva, temos tamén un tejido empresarial que, de alguma maneira, nos enorgullece e nos satisface. Pero hai outros que ven aquí un problema, co problema do envellecemento, e eu sei que é un problema, pero non deberíamos deso tomalo sempre como unha lacra no aspecto negativo. Se están facendo apostas importantísimas. Eu reconozco a valor o traballo da Diputación de Ourense, aquí representada por o seu presidente, polo abordaxe do termalismo, pero desde a opción que eu sempre defendín como máis especial, o termalismo terapéutico, o termalismo que cura. En definitiva, nós temos un recurso, un potencial económico aí extraordinario como son as augas mineromedicinales, as augas que cura. E a nosa pelea, a nosa proposta debe de ser que eso sexa incluído na carteira do servicio de prestacións do Sistema Nacional de Saúde. É unha pelea que temos emprendido. Sei que a Facultade de Medicina só hai 2 cátedras de hidroloxía médica en España e sei que a Facultade de Medicina, neste sentido, préstanos o seu apoio, como ben teño falado, tanto co rector como co decano da Facultade de Medicina. E cóstame, ademais, que en todo este asunto está tamén pendiente o presidente Núñez. Nos en Ourense chamamos o presidente Núñez, así que todo o mundo lle chama presidente Feijóo, pero nos en Ourense definimos, sempre lle chamamos
presidente Núñez, sei que está ao tanto e, como bon orensano que é, de todas estas cuestións. Por lo tanto, cando alguén sin altura de miras e sin conocimiento fala dese turismo hortera de la ourensanía, porque algo leín eu deso, eu propoño escapar deste asunto e o que debemos contestar é cun sonriso pándigo e irreverente. Nós non debemos entrar neste tipo de cuestións. Non concibo a vida sin a ourensanía, un sentimiento íntimo que nos permite ollar o mundo e andar por el dun xeito determinado. Porque o meu xeito de ser galego é indudablemente o de ser de Ourense. Somos ourensanos, e aquí hai un montón deles hoxe. Unha boa representación. Porque temos un xeito propio de percorrer e de interpretar o mundo. Isto é así. Vémolas vir. Vémolas vir. E isto é unha condición boa. Penso e soño en galego. E irrítome moito, irritábame, mellor dito, cando, falando en castelán, alguén me saía co de sempre. Ai, que acento gallego tienes. E eu, aquilo irritábame moito, pero cambiei e pasei a unha fase moito máis agradable e dicirlle, sí, tengo acento gallego porque tengo lengua propia. E esa lengua propia me sale sempre, hable gallego, hable castellano o hable lo que hable. Esto es lo propio e desto presumo. Por lo tanto, dinlle a volta. Pasei da fase de irritarme á fase de sentirme orgulloso de este acento e do meu idioma. E sentados estes antecedentes, o meu propósito nesta tribuna é, brevemente, 3 aspectos que eu ineludiblemente teño que tocar aquí. Parlamento de Galicia, a política social, porque veño dela, e unhas breves reflexións sobre a encrucillada galega. Ideas sobre o Parlamento teño moitas, non nos vou aburrir. Dixen nada máis elexido que posiblemente, elexido presidente, que posiblemente eu fora a persona que máis lle quería ao Parlamento. Todos vostedes teñen que entender que isto foi un exceso emocional do momento. Eu estou seguro que todos os diputados lle queren ao Parlamento, pero é certo que o dixe, que posiblemente era a persoa que máis lle quería ao Parlamento. Falaba eu antes dos meus cargos de responsabilidade, teño o recordo de como o primeiro cargo de responsabilidade que asumín foi o de director do Hospital Psiquiátrico de Toén e que me iba a dicir a min que iba a acabar sendo director do Parlamento. Non é broma, non é broma. Xa sei que isto préstase a unha brincadeira, pero tratareino de explicar e como hai psiquiatras na sala van a entender perfectamente o que eu quero dicir. Cando a mí me destinan ao Hospital de Toén, me destinan para abrir o psiquiátrico, continuar co proceso de apertura do psiquiátrico á sociedade. Toén tiña unha concepción manicomial, centro pechado, e o que se quería era abrilo á sociedade porque os enfermos mentales deberíamos de integralos na nosa sociedade. No Parlamento estamos nesta fase, tratando de abrir o Parlamento á sociedade. Hai que abrir o Parlamento á sociedade. E eu creo que esta é unha das referencias que eu, de alguma maneira, asumo tomando como bandeira o camiño iniciado por a miña antecesora que hoxe nos acompaña. Abrir o Parlamento á sociedade. E isto, para nós, consiste algo fundamental. O Parlamento é a casa común da ciudadanía. Queremos que a xente veña ao Parlamento, pero tamén queremos que a xente participe no Parlamento e poida tomar tamén decisións sobre algo que a eles tamén lle vai afectar. Fixemos unha reforma do regulamento, ampliamos os períodos de sesións, estamos obligados a facer a nosa declaración pública de actividades e de bienes,
Creouse o portal da transparencia, axilizamos un aspecto moi importante, a tramitación das iniciativas, pasamos no que é unha interpelación de 15 días, que era o tempo normal que había para tramitala, a 7, porque entendemos que temas de actualidade non pode ter un tema tan largo para a súa tramitación, e as preguntas pasámolas de 7 días a 4. Garantízase o que se celebre o debate de autonomía. Isto era un acordo que había coa Xunta de Portavoces, pero ora plásmase na reforma do regulamento. Acéptase a fixación dunha creación automática dunha comisión de investigación que é o único Parlamento que neste momento pode acceder a que isto sexa así. E incrementáronse a comparecencia dos responsables dos entes instrumentais na tramitación do proxecto de orzamentos. Fixemos unha reforma eficiente do Consello de Contas, e aquí agradeco tamén a presencia dos seus conselleiros. Reforzamos as competencias deste órgano en materia de prevención da corrupción e profesionalización da súa composición, seguindo as suxerencias dunha comisión parlamentaria de estudio de prevención e erradicación da corrupción. A reforma da institución do valedor tamén foi importante, eliminaron os 3 vicevaledores e potenciouse o seu papel coas funcións propias que garanten a transparencia e o acceso á información do pobo. Ampliamos a participación ciudadá, da que falarei agora, porque é un tema que me parece moi importante. Fixemos unha nova lei de transparencia e de bo goberno que dotou a Galicia dunha das normas máis avanzadas e exixentes de España nesta materia, e unha nova lei de ordenación da asistencia xurídica da Administración para evitar que todo aquel que cause un daño á Administración poida ser defendido cos propios recursos da Administración. Refundimos, polo tanto, todo isto e pusemos en marcha un portal de transparencia que permite a participación dos cidadáns. Primeiro, porque este é un tema importante que eu quixera que lle prestaran unha atención. Podrán participar no control do goberno os cidadáns, formulando preguntas, se esta pregunta é asumida por un grupo. Hasta a fecha isto non existía. A partir de agora, os ciudadanos poderán formar preguntas ao goberno. Podrán exercer o dereito a petición perante o Parlamento de Galicia. A participación dos ciudadanos tamén se fará a través do que nós denominamos lexisla con nós. Se está en trámite unha lei, os ciudadanos poderán de alguma maneira participar nela e facer as oportunas achegas. A proposicións de lei de iniciativa legislativa popular que, como ben saben, necesitaban 15.000 firmas para poder ser tramitadas, reducímolas a 10.000. Fixemos tamén un impulso da acción de goberno a través das proposicións non de lei. Agora, 2.500 persoas, coas súas firmas, poderán facer unha tramitación dunha proposta ao goberno a través dunha proposición non de lei se algún grupo parlamentario as asume como propias. Polo tanto, me parece que isto é abrir o Parlamento á ciudadanía. A ciudadanía podrá preguntar, a ciudadanía podrá facerlle propostas ao goberno, a ciudadanía poderá, de alguna maneira, participar no que nós estamos legislando. Sobre o traballo parlamentario levase falado moito. Somos o Parlamento que máis traballa de España. Así de contundente. O Parlamento que máis traballa de España. Non vou a darlle aquí montóns de datos, pero falamos de unha diferencia abismal. 1.193 horas temos nós, comparado con outras comunidades estamos moi por riba. Pero a función dun diputado non é só o traballo parlamentario. A función dun diputado ha de ser tamén escoitar na rúa, meterse entre a xente, escoitar as súas propostas. E eu poño como referencia pois o que me sucedeu a min. Cando estábamos en plena tramitación dunha das leyes máis importantes do Parlamento, como era a de dignidade dos enfermos terminais, e sempre estábamos co enfoque da morte do paciente no ámbito hospitalario,
Alguén me dixo un día: Miguel, a xente tamén morre nas casas. E en Galicia este concepto é fundamental. E nós incorporámoslo á lei. E hoxe os nosos médicos de atención primaria que teñen unha gran preparación poderán facer a sedación paliativa e a sedación na agonía no domicilio do paciente. Isto é moi grande, porque isto sale do pobo, dunha escoita que a mí me transmiten un día. Polo tanto, isto é fundamental. Se non estamos na calle, se non estamos entre a xente, non podremos legislar cara a eles. Polo tanto, eu aquí quero animar os meus compañeiros deputados á presencia entre a xente. Metámonos no medio, entre eles. Escoitaremos moitas cousas e seguro que saldrán propostas moi interesantes. Reivindico, polo tanto, a función do deputado. Somos insustituibles. Somos os representantes da sociedade. Si facemos isto, e somos insustituibles. Poño moi en valor a figura do deputado. Como poño moi en valor os grupos parlamentarios e os seus portavoces, que hoxe están aquí, o portavoz do Grupo Parlamentario Socialista e o portavoz do Grupo Parlamentario Popular. Porque se difícil é controlar un Parlamento, máis difícil é controlar un grupo. E sábeno ben os propios portavoces. Pero a min facilítame moito a laboura de que un portavoz me teña controlado un grupo. É máis fácil que eu fale co portavoz que falar con todo o grupo. Por iso, reivindico e poño en valor a figura dos portavoces parlamentarios. Sobre o consenso parlamentario, os datos creo que son moi importantes. Un 35% das propostas que se debaten no Parlamento, no Pleno, chégase a acordo. Un 35%. E as que se debaten en comisión estamos en torno a un 40%. Unha figura importante, perdón, o 50%. Unha figura importantísima é as declaracións institucionais. Non se poden facer declaracións institucionais se non hai acordo de todos os grupos. Levamos feitas 28. Non é unha cifra nada despreciable. Tamén nesta legislatura acadamos o consenso en moitas leis. A historia do Parlamento está repleta de acordos, consensos, fraguados, a veces incluso sin os focos diante. E isto eu creo que algún día tamén o deberíamos de recoller. Eu propóñome recopilar unha parte desa historia. Para min o gran consenso estuvo na Lei de Garantías da Dignidade dos Enfermos Terminais. Perdone que o diga así, porque o vivo desde un punto de vista médico. Era un tema moi sensible e o Parlamento aprobou por unanimidade. E non tuvo unha crítica esta lei despois na calle. E por o camiño nos cargamos moitas cousas. Entre elas, a objeción de conciencia. Non pode haber objeción de conciencia nun asunto que o que debe de primar é a boa praxis médica á hora de atender a un paciente. Aí non cabe a obxección de conciencia e o proxecto de lei inicial que o traía se lle deu a volta, enmendamos todo e saliu unha lei moi digna. Eso é consenso parlamentario, unha lei que beneficiou a todos os integrantes da nosa sociedade. Sobre o respecto parlamentario, fun un deputado vehemente, isto é certo, nadie pode, está aí a historia, polo tanto non debería dicir outra cousa, pero a contundencia da defensa non creo que este rifada con que teñamos unha actitude de respeto hacia os demais parlamentarios nos que estamos discutindo. Eu creo que non é incompatible isto. En este camiño debemos decir. Xa sei que existe un regulamento. O regulamento contempla o que contempla. Contempla as chamadas a orden, contempla as chamadas a cuestión, contempla as expulsións. Sabémolo todos. Non debería de ser moi necesario ter que utilizar o regulamento para aspectos como este. Pero se non hai máis remedio, non dudarei en aplicalo. Somos o Parlamento máis eficiente de España. O
Os que estuvemos en gestión sabemos como medimos a eficiencia. Recursos utilizados e produción que temos. Nós temos un custe razoable no Parlamento de Galicia. O Parlamento de Galicia ten un custe medio por diputado de 222.000 euros ao ano. Non é o que gana un diputado, é o que custa un diputado, 222.000 euros ao ano. Unha Cámara similar á nosa, con 75 diputados, como é a do Parlamento Vasco, costa 442.000 euros. Pero nós producimos máis, legislamos máis. Polo tanto, somos un Parlamento eficiente. Un Parlamento co réximen de incompatibilidades máis severo. Non podemos facer nada. Nada. Exclusivamente a ser deputados. E a mí me parece ben, porque ser deputado xa chega, se o facemos ben. Polo tanto, é o Parlamento que máis, de alguma maneira, contempla a rigidez das incompatibilidades. E somos un Parlamento preocupado e interesado pola cultura, que non quero deixar de lado isto tampouco. Aí presentamos moitos libros. Temos unha aposta decidida pola arte. Eu, hasta tuve a oportunidade de participar nunha exposición con cuadros do Parlamento levado a Europa á sede dos dereitos humanos, e iso creo que levouse unha colección artística do noso Parlamento. Eu creo que iso deberíamos de conservar. Eu seguirei, na medida en que poida, apoiando o arte galego. E en breve presentaremos o portal xurídico galego que recopila toda a legislación en Galicia para darlle toda a legislación en Galicia en galego para darlle forza tamén ao noso idioma. 3 pinceladas sobre a política social. Voto de menos o debate parlamentario sobre a sanidade, pero sei que teño un fantástico sucesor que está hoxe aquí acompañándome, pero non é o mesmo estar ali escoitando que falar. Isto é así, pero o voto de menos porque me apasiona o debate sanitario. Estamos celebrando ahora os 25 anos da transferencia do Insalud a Galicia. Eu desto podería falar toda a mañá. Pero, bueno, da transferencia, por destacar algo, 3 cousas. Serviu para corrixir as deficiencias de un modelo centralista, como era o Insalud, que deixaba de lado a nosa comunidade autónoma. Non contemplaban as nosas necesidades. Determinadas comunidades que a transferencia feita, o que fixeron foi uns equipamentos tecnológicos altos, grandes dotacións de recursos humanos, en definitiva generaron unha deuda importantísima que ao final acabamos pagando todos. Pero eles quedaron ca súa comunidade equipada. Logo xa coa transferencia fomos corrigindo algúns desfases e que o presidente sabe ben desto. Afortunadamente pudemos corrigir situacións como que o sur non tuvera cirugía cardíaca ou que non houbera cirugía pediátrica tamén no sur. Eso corrigiuse ca transferencia do Insalud. Eu aplaudo a valentía do noso presidente porque en momentos de titubeo, despois de haber enterrado un modelo de sistema de seguridade social, un sistema conmutativo, onde había que pagar para ter dereito a asistencia, en Galicia se deu o primeiro paso para creando un plan especial de atención de saúde pública á población, convertímonos nun modelo de cobertura universal. Isto é así, e isto hai que dicirlo. Seguimos construindo hospitales, saben vostedes ben, está aquí o conselleiro, xa fala o conselleiro deso a diario, e no IANUS e na receta electrónica somos a referencia de toda España. Nos están copiando neste momento, e, polo tanto, creo que a transferencia foi positiva. Ser director do Hospital Psiquiátrico de Toén é tutor de un enfermo mental, que o son. Agradeco que este aquí a persona que comparta a tutoría comigo, que é o Dr. Cabaleiro, pois me sensibilizou moito co mundo asociativo. Porque traballar no psiquiátrico non é traballar en cualquier lado. E iso
o vivín despois na miña. Por iso, hoxe eu agradezco aquí que estén asociacións como Eixiña, como Proxecto Hombre, como Hemofilia, Cogami, Fadenga, ONCE, a Fundación San Rosendo, a Asociación de Familiares de Enfermos Mentais e, como non, as viúdas de Ourense. Non podían faltar as viúdas de Ourense, porque eu teño a ben reconocer o traballo das viúdas de Ourense. E, ademais, deberíamoslo de facer porque, desgraciadamente, vai haber máis. Isto, cousa que nos perjudica a nós. Pero así será. Pero é duro facelo sola, facelo solas, e como conozco desa realidade, agradécolle moito e dicirlle a todas estas asociacións que facedes un gran traballo. Eu vos lo reconozco. E agora, 2 minutos sobre a encrucillada galega na que nos estamos topando. Eu tratei de explicar todo un paquete legislativo que, sendo importante, pois nada serve se os deputados e deputadas ou os políticos, o que dixen antes, non conectamos directamente ca xente. Todo isto non sirve. Temos que, polo tanto, incrementar o noso contacto coa xente. Esa soberanía popular, que moitas veces se reduce a unha intencionalidade baleira, debe ser o eixo fundamental da nosa actuación. E isto non significa prometer o imposible. Iso é populismo. Conectar cos problemas implica un coñecemento exhaustivo deses problemas e unha capacidade negociadora, unha cintura que permita a resolución dos conflitos e que avancemos no social. Hai que estar ao día e penetrar a nivel da rúa, no noso tejido social, económico e cultural, sen descuidar o que sucede minuto a minuto ao noso redor. Xa o dixen antes, escoitar a xente e transmitir toda a información é fundamental. Hemos de legislar para resolver os problemas, non para crealos. Que isto a veces sucede, isto pode contribuir a crear certa crispación. Esta é para min a esencia do traballo e o fundamento do parlamentarismo. E vou rematando. O fago recordando a un dos pais do galeguismo, don Ramón Otero Pedrallo, sempre fonte de inspiración para nós, que posiblemente o que foi o seu último escrito que escribiu antes do alzamento do 36, un artículo que el titulou como Camiño redimido, decía: o único que pode agrupar a pensamentos de dereita e de esquerda, a única posibilidade de convivencia por riba de ideoloxías e credos é a irmandade. A unión para acadar a dignidade de Galicia, para elevala a nosa terra ao lugar que lle corresponde por historia, por identidade e por tradición. A bandeira galega azul e branca, como ceo, debe ser o símbolo que nos guíe, galegos de boa vontade. Traballemos para construir xuntos o futuro. Esa é a nosa responsabilidade. O galeguismo é a forza política da galeguidade. Fortalezamos, pois, as puras esencias galegas, enxertando no carballo de tradición novas ponlas, organizando en galego a economía, o ensino, a sanidade, etc. Lonxe de eludir compromisos, traballemos enroitaos polo ideal da galeguidade. Poñámonos a elo. Temos tempo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Miguel Santalices, presidente do Parlamento de Galicia. É o turno do coloquio. Lembramos de que teñen o seu dispor unhas tarxetiñas nas cales poden facer algunha súa pregunta, suxerencia, o que vostedes queiran ao noso convidado, o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices. Comezamos este coloquio con preguntas da prensa. Europa Press pregunta: a súa predecesora fixo da austeridade bandeira.
Vai vostede tomar algunha medida neste sentido? Está aí a miña predecesora, pero non creo que haya feito da austeridade unha bandeira, non? Eu creo que ela o que fixo, e ademais isto sempre o comentou na mesa do Parlamento, que é o órgano de dirección, é adaptarse a unha situación que indudablemente nos viña marcada por a situación de crisis económica. E eu creo que as medidas que se tomaron no Parlamento, tanto no nivel de reducción de soldos de diputados como en outras cousas da actividade parlamentaria e en outros recursos, creo que era o que procedía naquel momento. Non penso que el haya tomado eso como unha bandeira, nin haya presumido deso como bandeira, máis ben todo ao contrario. Era unha realidade que creo que lle veu imposta por a situación económica. Pero creo que tamén o fixo sin generar un gran ruído, ninguna gran distorsión dentro do que é a actividade do noso Parlamento. Por lo tanto, creo que este asunto non é un asunto que haya complicado demasiada a vida da actividade parlamentaria. Señor Santalices, outra pregunta tamén de Europa Press. Que lle parece que Alberto Núñez Feijóo, que está connosco, aparcase a reducción de deputados? Pois eu creo que o presidente, que é un home sensible, aparcouno porque non estaría aquí, podía respostalo ir, pero eu creo que, a miña impresión, creo que o aparcou porque non observou un consenso nesta cuestión. E eu creo que é un home que lle gusta o consenso, e cando esa medida, de alguna maneira, se empezou a divulgar ou se empezou a pensar que podría ser aplicable, non observando ese consenso, porque alguén falaba de que se perdía representatividade, alguén falaba, decidiu co criterio de non leválo adiante. De feito, este debate eu creo que neste momento está pechado. Máis preguntas. Patricia Iglesias, da cadena COPE. Cree que o Partido Popular revalidará a maioría absoluta nas eleccións autonómicas? Sí, estou convencida. Non sei por que os reis. Estou absolutamente convencido. Estou absolutamente convencido de que... E ademais ha de ser así, porque eu creo que se fixo un traballo importante. Aínda nos peores momentos económicos, Galicia foi quen de aportar e de traballar sobre aspectos tan importantes como infraestructuras. Non vou aquí a enumerar eu todas as infraestructuras que se han construído. Deulle unha volta importante ao eixo social. De 14.000 personas en atención á dependencia, estamos neste momento en 41.000, teño entendido, o sea que creo que isto é algo que debemos ter en conta. As cifras de paro están aí, van disminuindo. Eu creo que neste sentido a sociedade percibe que o goberno nestes últimos anos fixo unha política que aínda nunha situación complexa como era a que estábamos vivindo foi quen de sacarnos adiante, e polo tanto eu creo que ese é un motivo máis que suficiente para poder revalidar esa maioría absoluta. E ademais non hubo grandes estridencias, que isto tamén é moi importante. Creo que tuvemos unha etapa de goberno tranquila, con un partido que respalda o goberno unido, e eu creo que iso que nos deu unha forza suficiente como para ahora acometer o que nos ven encima, que son as próximas eleccións, que eu estou convencido de que teremos maioría absoluta. Patricia, da cadena COPE, tamén ten outra pregunta. Gustaríalle repetir como presidente da Cámara Galega? Pois claro. Si acabo de definirme como un home que lle apasiona a política, pois claro que me gustaría. Eu non estou na política por a miña vocación, porque me gusta. Cada vez que podo solucionar un tema metido entre a xente que se poida arreglar, pois para min é unha satisfacción. Ese día durmo moito mellor. Eu durmo moito mellor o día
algunha das cousas que a xente me pide na rúa e que despois se pode solventar, pois che digo que é unha tranquilidade espiritual que non te podes imaginar. Entón, claro, a pregunta é así tan directa. A mí me gustaría repetir como presidente do Parlamento. Eu digo que sí, indudablemente. E ao mellor o presidente da Xunta tamén dice que sí, porque eso significaría que ganamos as eleccións con maioría absoluta. Claro, é unha broma, cuidado, broma. Máis preguntas. Ambrosio Orons, diputado, despois de haber nacido, crecido e desarrollado a súa vida entre xentes de tanta educación, cultura e coñecemento, cuns valores moi marcados, que lle parecen os tempos que corren hoxe no Parlamento con relación a esos valores de educación e saber estar nun lugar de tanta importancia e tanta imaxe para a sociedade galega? Non é bastante, a veces, sobre todo, como dixen antes, por o cariño que eu lle teño ao Parlamento, eu son consciente de que a veces estamos trasladando á ciudadanía unha imaxe en que en ningún momento se debería de corresponder co Parlamento. Eu creo que se pode ser vehemente na discusión dentro do propio Parlamento. A presidenta Dolores Villarino me dixo a min un día, pero si podedes facer, salir ali e sacades unha folla como fas ti a veces, unha folla ben esgrimida dende a tribuna do Parlamento pode generar unha auténtica convulsión dentro dos grupos da oposición, con unha folla. Por lo tanto, eu considero que isto de recurrir aos insultos e a trasladar a imaxe de que a Cámara están insultando uns aos outros non nos fai ningún favor, escapamos do debate parlamentario profundo e, en definitiva, eu creo que eso se pode corregir. Eu xa dixen antes, de pouco sirve que exista un regulamento que contempla 4 ou 5 artigos nos que son contundentes con respecto ao comportamento dos deputados. Pero non deberíamos de estar todo o día recordando isto ao deputado. Isto debe pasar por a propia actitude dos deputados con respecto ao seu comportamento parlamentario. Creo que isto, eles mesmos todos debemos de facer unha reflexión de cal ha de ser o noso comportamento no Parlamento. Máis preguntas. José Fernández Lago, ¿qué opinión tiene del Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo y qué valoración hace de su puesta en marcha? Teño a mellor valoración do Álvaro Cunqueiro, como non a vou a ter, e ademais, aquí sí que, se me permiten, vou a falar como es portavoz de Sanidade. Eu creo que no Álvaro Cunqueiro é posiblemente o hospital, non, posiblemente non, é o mellor hospital que se construiu en Galicia, en toda a historia. É un hospital que hai que deixalo libre para que traballe, porque está sendo un gran hospital. Eu sei que o presidente tomou unha decisión valiente. Nun momento tan especial, o presidente tomou unha arriesgada decisión, hai que dicirlo. E eu, sinceramente o digo, creo que, e me incluyo, nós non estuvemos aí á altura das circunstancias. Non estuvemos, porque unha obra nova, cun hospital que era unha maravilla, nós tiñamos que haber colonizado e posto un valor a grandeza dese hospital como ora se ve que era. Unha vez que o presidente arriesgou desa maneira, todos tiñamos que haber posto en valor, divulgar o que xa se está vendo que é ese magnífico hospital. Eu sei que houve problemas, posiblemente, algúns de comunicación interna e outros de comunicación externa, que aí, ao mellor, non fomos quen de saber comunicar ben o que é este grandísimo hospital. Ahora se está vendo. Cambiaron as tendencias. Ahora a xente empeza a falar positivamente deste hospital. Daríanse conta todos vostedes que eu non quixen entrar na falta de colaboración que hubo para a construción dese hospital, porque ahora estou na postura de presidente do Parlamento. Pero, se lle botamos unha pensada, creo que se o Hospital Karolinska
que é un hospital similar ao Álvaro Cunqueiro, pero moito máis pequeno, se fixo cun acordo unánime do Parlamento sueco, eu creo que o noso hospital se fixo con todos os atrancos do mundo, agora está funcionando e creo que o que debemos é deixarlos aos profesionales, que son magníficos, que ora collan o seu ritmo e que poñan o hospital en valor. Neste sentido estou satisfeito. E por que eles son os que van a pôr en valor este hospital? Emilio Rodríguez Portavales, vicepresidente da Coral de Ruada, nos pon o seguinte: declaración de bens de interese cultural galego dos 4 coros galegos históricos, Toxos e Froles de Ferrol, Cantigas da Terra da Coruña, Coral de Ruada de Ourense e Cantigas e Agarimos de Santiago de Compostela. Home, ese tema é máis ben de un tema que ao mellor debería, ben de interés cultural, eu creo que sí que o teñen, non? O problema sería un estudio máis pormenorizado desto, que eso creo que lle corresponde á Consellería de Cultura. E entonces eu, neste sentido, os meus conocimientos sobre estes asuntos son un pouco limitados. Sí conozco a labura que desenrolan eles e, desde logo, disfruto, pero a hora de plasmar isto así nun acordo, casi prefería informarme un pouco coa Consellería de Cultura e depois dar unha opinión máis autorizada. Bien, pues agradecemos, por supuesto, a presencia de todos los convidados esta mañán. Sin dúbida alguna, o noso convidado, don Miguel Santalices, presidente do Parlamento de Galicia, por suposto tamén don Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia, e pechará o acto, agradecendo, insistimos, a súa asistencia esta mañá, doña María Pillado, directora de Administración de Audasa Grupo Itinere. Bueno, buenos días a todos. Como ya se nos ha ido un poquito la hora, simplemente agradecer vuestra presencia aquí. Esperamos veros en próximas foros de este tipo que seguramente seguiremos celebrando. Nada más. Buenos días.